Trátase de reivindicar que os concellos, que neste caso non son cabecera de encoros, pero non reciben ninguna tributación, ninguna compensación por a tributación de impostos de actividades económicas, ni por bens inmuebles de características especiais, porque están, neste caso, en Portugal, pois teñen unha compensación. Bueno, levaban tempo traballando no mesmo, en sintonía con distintos grupos da comarca, e agora, unilateralmente, pois o Partido Popular trae esta moción sin consensuar cando estaba previsto consensuala tanto con os compañeros de López como os compañeros de Intrimo. Iniciativa completa, alonxada dos intereses do partido para por este asunto arriba da mesa de primeiro o Goberno Central, que le compete, isto é unha normativa internacional, os convenios de naturaleza internacional que regulan, o Ministerio de Exteriores, o Ministerio de Facenda, porque é o que ten que decidir por o que se refire á tributación, e o Ministerio de Medio Ambiente, porque a Dirección Xeral da Auga entendemos que sería un organismo adecuado para establecer os mecanismos compensatorios. Álvaro e Moncho, o tal de Entrimo, pois estaban falando dunha reivindicación e dunha débeda histórica que se ten cos concellos de Loures e de Entrimo e é un agravio por todo o que supuxo o encoro de Lindoso e que non foi compensado xa, digamos, nun xeito positivo ou xusto, senón de ningún xeito. No caso de conseguirmos materializar esta reivindicación, os beneficios serían inmensos, porque por desgraza somos concellos rurais, afastados de núcleos urbanos, somos concellos avellentados con case ou prácticamente ninguna industria ou tecido industrial,